Registros em áudio, Jornadas das Letras Galegas 2018, em homenagem a Maria Vitória Moreno. Realização, Programa de Estudos Galegos, PROEG. Evento realizado na UERJ, Universidade do Estado do Rio de Janeiro. Patrocínio, Xunta de Galícia. Mais informações sobre as falas nas descrições de cada link. Bom, eu preguntei para Lucía si facía, bueno, podía falar en galego en vez de falar en portugués. E ela me falou que perfectamente, entón, xa que estamos nas xornadas galegas, pois vou facer a fala en galego. Se alguén non entende algunha cousa, só avisar. Todo o mundo entende. Todo o mundo entende. Bueno, quería comezar con unha frase de Castelao, que para min é unha das persoas máis relevantes da Galiza, en todos os sentidos, que di: os galegos non reclaman, emigran. E é verdad, desde que comezou a emigración galega no século XVIII, primeiro a xente sempre foi unha terra moi labrega, moi rural, e, consecuentemente, moito máis pobre que outras rexións da España. E no século XVIII comezaron primeiro as primeiras emigracións para outros territorios da España, como Cataluña, Andalucía, o País Vasco, e depois, finais do século XVIII, comezou pra América. Comezou en Cuba, Brasil, Argentina, e por aí vai. E acabou sendo depois unha emigración a outros territorios da Europa. No caso, esa emigración que houbo a finais do século retrasado e principios do pasado é moi interesante porque nós tivemos a nosa lingua formal, digámoslo así, totalmente perdida, porque sempre fomos prohibidos e sempre nos fixeron sentir vergoña de ser galegos, da nosa lingua e da nosa cultura. Entonces, que esas persoas teñan saído da Galiza por unha situación de miseria, outros por unha situación de época de ditadura e demais, e que fora da Galiza teñan revalorizado a propia lingua e a propia cultura, formando as academias, formando as casas dos galegos, é superimportante solamente que hoxe en día, aínda na Galiza, falta moito esa conciencia de como canto a nosa cultura é rica e canto a nosa lingua tamén o é. Eu vi pra aquí, bueno, meu bisavó xa foi emigrante po Brasil, eu non sei se ese vínculo en algún momento me chamou pra emigrar pra o Brasil. Non estaba nos meus planos, foi por acaso, 8 anos atrás. E realmente eu ter vindo pra aquí me reafirmou moito máis na miña condición de galega e de amor á miña cultura e á miña lingua. E eu tamén acho que é bastante interesante como hoxe en día, sobre todo as xeracións máis novas na Galiza, están comezando a perceber como o galego é importante dentro da lusofonía e do panorama mundial. Mesmo que, bueno, a cuestión política deixa moito a desexar tamén alí. E, bon, agora déixote que me conduzas un pouco porque Sí, bueno, do que se trataba aquí era, adorei persoalmente, gustaría falar que adorei a túa fala, a reconstrucción desa historia, que como ela dixo no inicio, é a historia de moitísimos galegos, para que teñamos unha noción de cual é a cantidade de persoas sobre as que estamos falando. Un dato que eu sempre comento nas aulas é que entre as últimas décadas do século XIX e as primeiras décadas do século XX saíron 4 millóns de galegos de Galicia. 4 millóns de galegos, hoxe en día temos que ter en conta que somos en Galicia. 3.700.000. Ou sexa, hai máis galegos fora que dentro. E de aí parte non o interese de todas e cada unha das nosas familias, que somos conscientes de que son familias partidas, na maioría dos casos pola emigración a América, e tamén das institucións, de que teñamos o programa de estudos galegos, de que teñamos tantas casas de Galicia espalladas polo mundo todo, porque somos moi conscientes, tanto a nivel político, porque hai moitos votantes fora, como a nivel familiar. O caso de Ingrid é especialmente significativo porque, como ela comentou, o seu bisavó foi desa primeira remesa que viaxou ao Atlántico, mais tamén ten a segunda parte familiar, que é a segunda vaga migratoria de mediados do século XX. Porque eu tamén son filla da emigración, eu nací na Suiza. Meus pais estiveron alí 20 anos traballando, tamén saíron pola situación social da Galiza e bon, era unha situación na ditadura, era miseria, ou eras moi rico ou eras moi pobre, entonces eran as vías que naquel momento había. E a principal emigración naquela época era Alemaña, era Suiza, era Franza, eses países que naquel momento xa despuntaban e xa ofrecían directamente contratos de traballo na Galiza para traballos que eles non querían realizar. Para os galegos era unha oportunidade porque o que imaxinádevos que a miña mai fai 40 anos comprou un apartamento con un ano de traballo dela en outro país e aínda mandaba diñeiro para casa para os meus avós. Iso hoxe en día, que aínda que queiramos emigrar para calquera lugar, non se podería conseguir. Entón a diferenza era tan grande que así, a historia medio que nos obligou a sair e a buscar a vida. Esa historia, como dicimos, hai varias vagas migratorias que están moi ben representadas en unha soa figura, e falábamos desa primeira que se focaba, que viña directamente a América Latina. Os principais países eran, por suposto, Cuba xa comentamos nas aulas, as persoas que están aquí das aulas de galego, que a Real Academia Galega se fundou co diñeiro dos emigrados cubanos, a nosa bandeira, esa que temos aí, a primeira vez que se utilizou en Cuba, e o himno a primeira vez que foi estreado tamén foi en Cuba. A Real Academia Galega pasou despois a ter a subvención de Bos Aires. Todo, culturalmente, podemos dicir hoxe que prácticamente todo o que temos na Galicia lle debemos á emigración. Lle debemos á emigración tamén incluso a nosa propia formación. E nisto ten un papel importante a cuestión da lingua no Brasil, porque pensade, as primeiras vagas migratorias foron no século XVIII, porque foi cando se inaugurou o transatlántico que atravesaba desde o porto da Coruña directamente a América Latina. Todas as persoas que salían de Galicia en unha situación precaria eran analfabetas. Eran analfabetas porque o único que sabían falar era aquel galego mal falado que nen eles tiñan a conciencia de que fose unha lingua. Polo tanto, en canto chegaban a Argentina, a Uruguai, a todos esos lugares, tiñan moitísimas dificultades ao inicio coa lingua, porque non entendían, eles viñan dun sistema lingüístico diferente. Eso no caso do Brasil é moi chamativo, porque chegaban aquí e descubrían a mesma lingua. Eu comento ás veces un caso particular da avoa de Tania, unha amiga miña da Galicia, que o seu pai naceu no Río de Xaneiro. Sempre comentaba que a súa avoa se sorprendeu moito cando chegou aquí porque pensaba que era un país estranxeiro e que falaban outra lingua. Pero as galiñas eran galiñas e os ovos eran ovos. Entón, para ela ese era o símbolo, non, de atoparse na casa novamente. Para min é un redescubrimento cando eu vexo ou cando vemos os emigrados galegos da primeira parte do século XX como manteñen esa fonética galega preciosa que infelizmente eu perdín, e a manteñen con moito orgullo porque a día de hoxe son ricos no Río de Xaneiro e o seu falar é exótico, está asociado a unha clase alta, a unha clase de poder. Esa fonética que nós despreciamos até o infinito, até perdela completamente. Esa fonética que escuitamos na Galicia e falamos que feo, que de monte, que ignorante. Esa fonética que no Río de Xaneiro ten prestixio aínda hoxe. Entón é unha cousa así tamén que move moito. O sentimentalismo. A terceira vaga migratoria, infelizmente, é a que estamos a nosa, <laughs> é a que estamos vivindo nós, non? Parece que Galicia, lembro tamén un curso de cultura galega que eu dei en Santos que falaba, que me decía un, Galicia é moi bonita para tela na lembranza, pero Galicia é unha nai que non sabe alimentar os seus fillos, que tamén uns famosos versos de Curros Enríquez. Infelizmente parece que esta nosa necesidade de emigrar non vai acabar tan cedo. Hoxe en día Ingrid está aquí desde fai 7 anos, eu estou aquí nun intercambio, nunha situación privilexiada, mais o certo é que dentro do noso grupo de amigos están saindo moitas persoas con todos os destinos do mundo. Galicia continúa hoxe, século XXI, coa maioría da súa xuventude formada, con mestrado, doutorado, con todo, traballando nos servizos máis precarios ou entón fuxindo. Continúa sendo unha nai agarimosa que non pode dar de comer aos seus fillos. Non sei se queres comentar algunha cousa máis. <laughs> No, realmente por eso, outra cosa que me parece moi importante é que a maioría dos galegos que coñecí aquí no Brasil, moitos deles que non eran galegofalantes, tamén o teño que decir, vir a Brasil fíxolle remoer un pouco esa parte de por que a nosa lingua está tan alí no fundo, e non podemos nin falar nin con sotaque en galego, porque xa é iso que decía Lucía, somos de monte, somos de aldea, e o resto dos españois vanse rir de nós, pois que se rían. <laughs> Nós que somos privilexiados, que podemos decir que temos dúas linguas, temos o galego como lingua mai e o español como a lingua do territorio no que hoxe políticamente a Galiza se encontra. E bon, acho que desde aquí, desde PROEG, e, bon, tendo tamén a oportunidade de na Bahía, en San Paulo, ter eses lugares onde continúase falando do galego e como a orixe da lingua portuguesa ou da lusofonía, digámoslo así, lá <laughs> há moito tempo atrás, son oportunidades para que nós os galegos poidamos darlle a posición que se merece a nosa terra e a nosa lingua e a nosa cultura hoxe. E estamos nas 3 horas, cumplimos o tempo certiño, eu creo que si queredes preguntar algunha cousa é o momento. Hai descendentes de galegos aquí ou non? Hai, eu sei que hai casi galegas. Eu não tenho nem o que perguntar, porque eu sou ignorante em relação à Galícia. Eu não estaria aqui se não fosse ela, que a gente é amigo. Ela disse, ah, tô indo lá e eu sou a Galícia, eu não sei absolutamente nada, sabe? Você começou a falar, não, vou falar em galego, e eu fiquei esperando você começar a falar em galego. Eu estava entendendo tudo que você estava falando. E eu disse, meu Deus, como eu sou ignorante a respeito de uma coisa tão próxima, né? Tão perto, assim. Deve ter sido em algum momento, de uma imagem, não sei, então não tenho que perguntar não, mas eu fico pensando nisso, como é que tem um buraco tão grande? Assim, eu sou uma pessoa que gosta de ler, sabe? Ver filme, essas porra toda, e não sei nada sobre a Galícia. Mas nem a gente lá sabe, porque tamén pra gente contar unha historia que non é a que é. O problema que temos en Galicia é que somos pobres. Entón non temos plataformas para... Até fai pouco tempo non tivemos plataformas. Todo o mundo coñece o caso do catalán. Hai alguén aquí na sala que non coñece o caso do catalán? A problemática cultural, a problemática política e lingüística é moi parecida. Si temos que destacar unha diferencia, é obvia, non? A situación xeográfica de Cataluña facendo fronteira con a Francia é, polo tanto, unha situación privilexiada á hora de facer diñeiro, o que posibilitou que sempre tivesen unha posición privilexiada para facer as súas reclamacións culturais. É moi fácil se orgullar de unha burguesía e dunha nobreza que ten raíces na Idade Media, mais é moito máis difícil se orgullar de un pobo analfabeto, non? De un pobo analfabeto e pobre que ademais tivo que deixar a súa casa para ir cunha man diante e outra detrás polo mundo todo. Dependendo de a nosa sensibilidade, a nosa ideoloxía, podemos incluso empatizar máis con esta segunda opción, que para min é unha fonte moi grande de orgullo, pero é normal que para o poder e para os círculos máis elevados non fose unha historia amplamente divulgada. E sei lá, você se vê com um papel, assim, tipo, de divulgar isso, de levar isso a mais pessoas? Ao mundo todo. Estamos no Río de Janeiro. Mas, que ações existem nesse sentido hoje, assim? Além dessa óbvia aqui que a gente tá participando. Olla, existen moitísimas. Para que te fagas unha idea, hai moitísimos países. Cando eu falo de boa Casa de España, a Casa de España do Río de Janeiro, até o ano 80 eran dúas casas Galicia, que se reuniron só nos anos 80, pero era a Casa de Galicia. Hai aquí un monte de inmigración nesta cidade que poden ser de México, de Chile, de tal, non teñen unha casa. E son países moito próximos. Casas de Galicia hai en todos os cantos do mundo. En todos os cantos do mundo. Existe esa necesidade, esa vinculación que moitas veces, porque isto tamén é até certo punto controverso, porque cando nós temos un gueto de marroquinos na España, falamos, ah, o gueto de marroquinos, os galegos fomos sempre un gueto. Un gueto de persoas con pouca formación, relativamente aproveitados, que se axudaban só entre eles. Mais iso nos dou unha rede de contactos moi ampla, e a cuestión de que teña moito eleitor fora de Galicia tamén fai que a política se preocupe. A Xunta de Galicia é a única de todas as comunidades autónomas que ten unha Secretaría Xeral da Emigración, que hai moitos países que non teñen, e que un investimento moi grande do porcentaxe dos presupostos da Xunta de Galicia se dediquen precisamente a promovelo. Temos un, non sei se na Tijuca temos un centro de maiores que parece un hotel de 5 estrelas, está aí Tayán que podería dicilo, é todo pagado con diñeiro da Xunta de Galicia. Temos centros galegos en Buenos Aires de cultura, digo, temos en Buenos Aires hai varios, en Uruguai, en Venezuela, en Cuba, hai 3 universidades na China que estudan galego, en todos os países europeos, falando que é unha lingua minoritaria, absolutamente minoritaria, non hai ao mellor aulas de checo, que sí que ten un país, e hai aulas de galego na China. Eso, hai subvención para todos os centros galegos, promóvense intercambios, promóvese a volta dos descendentes de galegos, hai bolsas todos os anos con unha cuantía interesante para que as persoas, non sei se é o teu caso porque xa sería a cuarta xeración, pero ata a terceira xeración, que podan volver a estudar un mestrado de graza na Galicia e aínda por encima reciban unha bolsa. Ou sexa, existe moita preocupación e moito investimento. No Brasil, por exemplo, temos 3 centros con leitorado, Bahía, São Paulo, Río de Janeiro, mais temos outro centro de estudos galegos aquí na UFI, temos centro de estudos galegos en Curitiba, temos centro de estudos galegos no Nordeste, e por aí fora, ou sexa, e tendo en conta que é unha comunidade autónoma de un país que non é moi significativo, pensad en cantos países, cantos centros, escoitamos moito de centros portugueses, mais todo o mundo fala, o Brasil é descendencia de italiano, cantos centros italianos promoven, canto diñeiro investe a Italia como país sendo unha das emigracións máis importantes? E os galegos, a pesar de pobres, estamos aí bancando todo en todos os lugares. É que apesar disso, talvez falte uma coisa mais incisiva de contato corpo a corpo, talvez rua, isso, né? Alguns eventos, alguma coisa, porque parece que fica, não, não acaba não chegando nas pessoas, talvez né? fique ainda num gueto. É. Né? É. Com certeza. 75 reais o ingresso é um gueto. Acaba não sendo viável também. Tem Outro dia, quando eu vi o menu, falei, bom, essa é umas coisas. 75 reais. Fais unha cousa que as persoas posan ir. Talvez tenha que aproveitar melhor essa estrutura que a Xunta, né, tem. Talvez a gente tenha que ir em 2019 lá pra casa. E despois tamén existe unha cuestión que é fundamental, que é que para nós son moi importantes as persoas que saíron, eso de ter a conciencia de que as familias están divididas, pero para os países nos que nós investimos culturalmente non é tan importante como para nós. Eso é unha cousa fundamental. A Casa de España, por poñer un exemplo, recibe diñeiro público de Galicia. É un club privado no Río de Xaneiro, que non dá asistencia ni siquiera para as persoas que teñen a nacionalidade española. Cando eso debería ser punido, denunciado ou algunha cousa do tipo, porque eu teño unha bolsa da Xunta de Galicia, os meus impostos están sendo pagados para eso. A Casa de España está recebendo dos meus impostos, eu non teño ningún dereito alí dentro. Mas antigamente, por exemplo... O sexa, é como a Xunta dá diñeiro, vamos a aproveitalo, vamos a aproveitalo, vamos a aproveitalo. Agora, a nosa idea é realmente difundir o que ten a ver coa cultura galega ou é nos aproveitar na medida do posible do euro tan alto do que ela falaba antes? Antigamente as casas de Galicia funcionaban un pouco así, como un centro de acollida, chegabas alí, facías así, polo menos o que meus pais me contan de Suiza, que en Zúrich e demais, en Alemaña os meus tíos avós tamén, de chegar e che dar eso, ese primeira boas vindas, axudarche a buscar traballo se non o levabas xa asinado, se precisabas entenderte co idioma, porque estamos falando de na Suiza ou na Alemaña, un alemán, unha persoa que nunca saíu da Galiza, que só sabe falar galego. Meus pais saíron da Galiza falando cuatro palabras de español, e chegaron, ou saíron da Galiza e chegaron alí e que acabou acontecendo? Mal aprenderon o outro idioma, porque tamén acabaron se unindo entre galegos e ao final non precisaron nin moverse en outros ámbitos. Mas no, antigamente, polo que eu sei, funcionaba máis así. Hoxe imagino que xa se elitizaron un pouco máis Bueno, e acabaron virando clubes. No caso de Suiza, eu xa te tentei emigrar antes de vir para Brasil en algún momento, acabei na Suiza tamén, e teño que dicir que o club que eu me encontrei neste caso en Basel era exactamente o que a Ingrid está describindo. A mí me ofreceron traballo o primeiro día, o primeiro que me puxeron foi en contacto con unha asistenta social, o club era unha cousa moi humilde, mais que funcionaba moi ben. Porque as persoas que continúan en Suiza hoxe teñen moi claro que son clase traballadora, que precisan de axuda, que están... Non ten nada que ver coa xente que veu a América Latina, que hoxe en día son unha elite, e os que non son elite se esconden e non se vinculan co resto da emigración porque non triunfaron, entonces o que tentan é desvincularse para que non se lles vexa, non? O caso de América Latina, non sei, vos o saberedes mellor que eu, non? A desigualdade social, como se... Bueno, pois como se premia, como se orgulla ese estar fora da plebe, digamos así. Mais sí que encolle o corazón cuando chegas a Suiza e todo o mundo che tende unha man, tes unha tal, e ti daste conta de que son persoas como a ti, dunha clase social como a túa, e son os que están dispostos a darche todo. E chegas aquí, os donos do 80% da hostelería do Río de Xaneiro, e che queren cobrar unha entrada por asistir a un evento cultural de 75 reais. Bueno, en que país acontece iso? Aquí. Sí. Solidariedade onde ficou? Disculpa, querías facer unha pregunta, Não, Mariana? Então, eu ia fazer um comentário, porque eu acho que a minha questão com a cultura galega é interessante, acho que da minha irmã também, assim, pra gente a questão da Galícia nunca foi algo invisível, assim, nunca foi algo, como pra maioria, a gente comenta, assim, eu sou de história aqui na UERJ, e aí eu falo, ah, tô fazendo um curso de cultura galega, as pessoas olham assim pra minha cara, ah, o que é? Você tá fazendo um curso de quê? Ah, mas o que é isso? Assim, e não entendem muito bem, você tem que ficar explicando, explicar desde lá do início, e no final, tipo, ah, pá, passa batido e continua meio sem entender, assim. E a gente teve a presença um pouco pela negação, eu até falei isso na sua aula em algum momento, que a minha avó, ela passou, a gente foi criada ouvindo ela defender a questão portuguesa dela em negação à questão galega, assim, apesar da família dela ser do Porto, que durante muito tempo foi território galego, ela falava, não, olha só, nós não somos galegos, a Galícia é lá na Espanha, tipo assim, como se você estivesse xingando ela da coisa mais absurda do mundo. A família do meu avô, do marido dela, era de Miranda, então assim, você vê que tinha uma proximidade sempre muito grande, uma negação, era tipo, quando ela queria falar e assim, essa família do meu avô, ele teve uma irmã que casou com um espanhol e era visto também como uma coisa super assim. Ah, a Iracema que casou lá com o Máximo, tipo, assim, e vinha toda uma coisa assim, a gente teve um contato pela negação, sabe? E aí depois de um tempo a gente começou a pesquisar e ver que ela entrou em letras e língua portuguesa e falou, oh, peraí, né? Tipo, e assim, mais próximo do que a gente percebia antes, sim, né? Sim. Embora a gente sempre escutasse muito, às vezes até a gente está na aula com escuta alguma coisa, aí ela, minha avó falando, minha avó falando isso. Não, e é engraçado, assim, porque pela proximidade, e eu acho que foi até na UF que o João falou, né, que assim, as fronteiras são do Estado, né? A cultura não tem essa fronteira, ela é mais, né, ela transita muito mais e tal, e assim, isso é uma coisa interessante, que existe de fato essa invisibilidade, e aí quando eu comecei a ler mais, tem até uma tese interessante aqui da UERJ, da Érica Sarmento, que é da História, que ela tem escritos muito interessantes sobre a presença galega no Rio de Janeiro e tal. E eu comecei... É visual, né? A gente vê nas ruas, a gente vê na arquitetura, vê a fala, vê várias... É muito mais próxima do que tem. E aí, assim, eu comecei a pesquisar muito lá atrás, assim, porque eu participo de um núcleo de história antiga e eu estava estudando a proto-história da Península Ibérica, assim, antes da chegada de Roma e tudo que a gente pensa sobre a Península Ibérica. E aí, obviamente, que eu fui para o noroeste da Península, onde estava toda a insurreição contra essa colonização. E também foi espantoso para mim ver que as pessoas que estudam a história antiga meio que nem pensam nisso, assim, elas não estudam esses levantes que tiveram e de um povo que, assim, que é muito mais próximo da gente do que a gente pensa, assim, né? Era só isso. Obrigada. Alguém mais quer fazer uma pergunta? Boa tarde. Você citou a questão da Catalunha, e eu já até vi algumas coisas da Catalunha que lá você tem até um movimento separatista forte, né? Porque o idioma que eles usam realmente é muito diferente do espanhol, ao meu ver, tem até muita semelhança com o francês, você também comentou uma fronteira. Eu queria saber se tem algum movimento separatista na Galícia, mesmo que pequeno, porque eu acredito que assim, é uma cultura muito diferente, ao meu ver, é muito diferente da língua espanhola. E a gente tem até textos que, dependendo da escola, que a gente acaba lendo, tipo o Alto da Barca do Inferno, que eu acredito que esteja em galaico-português, galego-português, português arcaico, que tem algumas palavras, né, do galego. Então eu queria saber sobre a questão do movimento separatista, se existe na Galícia. Independentista, né? Pela independência. No, tamén ten separatista. Que acontece? Acontece que cualquier lugar que ten unha cultura e unha lingua propia é definido como nación. E dentro da España existen tres nacións históricas, que é a Cataluña, o País Vasco, que ten unha parte na España e outra parte na Francia, e a Galicia. E, bom, devido a como a história e a política foi se desenvolvendo, a gente não está... Primeiro, tem muita gente que não é conforme com como está sendo centralizada a nossa política e quer simplesmente se separar pela questão de não pertencer à Espanha. E tem por uma questão política, e tem outras pessoas que acreditam que isso, se a Galícia tem uma língua e uma cultura própria e é uma nação histórica, porque que ainda é atrelada à Espanha desde a época dos Reis Católicos, né? Tipo, tem gente que brinca falando que a primeira colonização espanhola não foi na América, foi na própria Península Ibérica. E existir existe, só que não tem a força que tem na Catalunha, pelo que a Lucía falou, porque afinal as classes poderosas são as classes que movimentam as coisas. E na Galiza o galego se fala hoxe en día pelas persoas analfabetas que E pelas persoas da cultura. Eso sí que é unha verdade. Agora, a clase máis alta da Galicia continúa falando español, porque o español, digamos así, é un pouco a lingua que movimenta o diñeiro, mais o sistema cultural galego hoxe en día é potente, as persoas relacionadas coa academia, con estudos históricos, lingüísticos, culturais de cualquier tipo, os artistas, os actores, son todos galeguistas, digamos así, galeguistas con máis ou menos implicación política. Falaba que o movimento non é moi grande, mais é a segunda forza política. Vale, ou sexa, unha aplastante maioría da primeira, porque toda Galicia gaña, infelizmente, a dereita, mas é a segunda, non é a terceira nin a quinta. Mas é o que eu quería falar comparado con a Cataluña é que é moito menor.